ten que, o que decimos de resocializar a política, repolitizar a sociedade, tamén ten que ver con isto que decíamos de que a democracia vai a máis dos partidos, da cuestión da participación directa, de sistemas electorais que sexan máis representativos, das cuestións que tienen que ver con a democracia participativa e deliberativa, todo este tipo de cousas. E logo, algo que, digamos, igual hoxe nos pode dar máis xogo é o que ten que ver coa regeneración das forzas políticas da esquerda, o sea, non solamente da política, digamos, en términos absolutos, sino coa cuestión das forzas políticas da esquerda. Aí hai toda unha línea que ten que ver co que denominamos decencia política, que ten que ver coa transparencia, coa corrupción, coa cuestión dos privilexios, a fundación de cargos ou limitación e incompatibilidades, digamos, toda esa dinámica, e logo todo o que ten que ver con construir organizacións abertas, que, digamos, sería o elemento, digamos, a parte que, digamos, da política aberta ten que ver especificamente coas forzas políticas. Entón, aquí, o que falábamos do que ten que ver coa empatía, coa capacidade de ponerse na pel dos que, digamos, reciben a acción política, pero, sobre todo, sería a idea da conexión coa base social, un pouco que dicía Xoán. É central que se establezan vías que permitan este fluxo entre a base social e o conxunto da cidadanía coas organizacións políticas. Para nós, é un dos elementos que, de alguma maneira, está minorando a capacidade de acción das forzas da esquerda. É dicir, esa falta de conexión é un elemento central en este asunto. Entón, para nós consideramos que isto é un elemento que ten moita potencialidade. Entendemos que non debe haber unha contradicción, como a veces está considerando, que ten que ver, digamos, na relación dirixentes das organizacións políticas, militancia e base social. Pensamos que isto non ten por que haber unha contradicción para nada, senón que a capacidade de apertura das organizacións políticas non vai en detrimento da democracia interna das organizacións, sino ao revés, vai a que se consideren, pois, de alguma maneira máis profundamente democráticas. Entón, hai moitas cousas que hai que repensar. E despois tamén había outra dimensión desto que tamén nos parece central, que é o que chamábamos mentalidade aberta, que ten que ver tanto coa concepción, co valor da pluralidade como un elemento así, a ter en conta como que precisamos innovar, pero sobre todo precisamos cooperar, que tamén é outra das cousas que é un marchamo, digamos, desta proposta, que necesitamos propostas que permitan facer cooperar a cooperar coas distintas entidades que se moven no ámbito da esquerda. Pensar que esa cooperación non solamente ten que ver coa cuestión das forzas políticas, o sea, non se trata solamente de que cooperen o BNG máis o PSOE, o BNG máis o PSOE máis Esquerda Unida máis non sei quen máis, senón que de alguma maneira nos motivamos de forma aberta, onde moita xente do ámbito da esquerda, que son xente da esquerda social, por chamar de alguma maneira, pois que tamén traballen, digamos, contribúan a esta nova cultura de actuación. E por iso tamén, que isto ten un correlato para o que ten que ver con ben común, tamén nos concebimos de forma transversal, no sentido de que isto non é unha cousa que hai xente de todas as forzas políticas, de xente de forzas políticas do bloque, do PSOE, de varias culturas do bloque, de cousas que ainda non naceron, pretendemos que sexa xente de moitos lados, e por iso nos concebimos de forma transversal como un elemento que moitas das propostas que estamos levando adiante deben ser claramente revulsivos para distintas forzas políticas e mesmo máis alá. Ahora non toca, pero nós tamén pensamos que incluso moitas destas cousas que trasladamos á sociedade non solamente lle tocan ni siquiera aos partidos políticos, tamén tocan aos sindicatos ou organizacións sociais, por exemplo, que tamén están necesitadas seguramente desta apertura. E nada, simplemente pechar no sentido de esta simple presentación, porque está máis ou menos no texto. Eu sí que me gustaría comentar como un elemento que se cadra de síntese de algunhas cousas que fomos falando
digamos, nos grupos que hasta agora foron funcionando, a cuestión de para que sirve, para que nos pode servir esta iniciativa, non? Eu resumía en 4 dimensións moi sinxeliñas, pero para que de alguma maneira nos podamos ver posibilidades que si nos parecía moi importante que isto tuvese un peche relativamente conclusivo, o sea, que daqui salíramos con cousas concretos ao final da tarde, non? Entón, hai un plano que ten que ver coa cuestión das ideas, non? É dicir, que sexamos capaces de mobilizar reflexións, propostas, ou seja, que pudera ser eso que se dan chamar think tank, pero pensado en clave de inteligencia colectiva, ou seja, que que tamén apelemos á imaginación existente para propoñer cousas novas e que saian cousas diferentes. Segundo, unha dimensión que ten que ver coa iniciativa política, todo o que ten que ver con que se podan facer propostas que interpelen as forzas políticas, é dicir, tamén nós temos imaginación, pero tamén temos poder de promover cousas e capacidade de acción. Por outra parte, estaría de pensarnos como xerar un espazo do ámbito civil, como un espazo de encontro social de iniciativas de distinta natureza, do ámbito do social. E logo, por último, tamén outra das cuestións que está dentro, digamos, da cultura que queremos transmitir e da natureza constituinte desta cuestión é tamén comprendernos de alguma forma como espazo de encontro da esquerda social e política, é dicir, un lugar que tamén sirve para promover a cooperación, ese tocarse necesario para que as forzas políticas se abran á sociedade, e para iso hai que forzar a máquina para que non solamente pensen en clave autorreferencial como forzas políticas, sino que tamén forzar a máquina para que estean en relación coas entidades sociais, coa cidadanía que non está en nada, entón crear esos espacios que promovan esa mestizaxe política que sería tan necesaria para o ámbito político. Entón, ese elemento a pata civil, a pata cidadá, é o que nos parece que falta en este momento na cuestión das forzas políticas, e nós o que intentamos é incentivar esta cuestión. Moitas grazas a Xoan e Xaime. Imos facer entón unha rolda de intervencións que podemos dar 20 minutos ou media hora, pero que está aberta, na que vamos intercambiar puntos de vista sobre estes asuntos, sobre outros que quedades por sobre a mesa, e que abrimos xa, cando quedades pedindo palabras, ou vamos facer circular o micro. Boas tardes, son Antón Reixa. Por sinceridade política diré que son militante do Bloque Nacionalista Galego, non adscrito a ninguna corrente existentes, e recuperei a militancia despois de 33 anos de non estar en ninguna organización. Hai unhos anos